A denominación de orixe Rías Baixas non deixa de crecer ano tras ano e aumentar a súa demanda a nivel nacional e internacional. Un crecemento que non pasa desapercibido para os amantes do viño de todo o mundo. Tal é o interese na DO que o programa estadounidense de Amazon Prime, V is for Vino, está a gravar estes días un capítulo sobre a viticultura das Rías Baixas. V is for Vino es un programa número uno en Amazon Prime, en Estados Unidos. Y bueno, pues ellos graban distintas regiones vitivinícolas de todo el mundo y bueno, pues nos tocó Rías Baixas. Nosotros encantados. Bueno, es una colaboración que hicimos con ellos dentro del plan de promoción que estamos haciendo en este mercado. Dende a DO cualifican de fantástica a gravación do programa, unha oportunidade para mostrar nos Estados Unidos toda a riqueza que rodea a viticultura nas Rías Baixas. Distintas subzonas de la denominación de origen, vieron viñedos, vieron bodega, vieron sitios emblemáticos, conocieron la gastronomía, conocieron nuestro mar, la influencia del mar en los vinos. Bueno, pues tratamos un poco de que no solo viesen las bodegas, sino todo lo que nos rodea, que forma parte de nuestra cultura, y para que se adentrasen más y conociesen más de forma más profunda la denominación. Segundo explican, o equipo da produtora tamén quedou fascinado coas adegas da denominación de orixe e coas rías. O programa especialízase nos viños de todo o mundo e a emisión permitirá aos viños das Rías Baixas chegar directamente a un público especializado. Que es fantástico, o sea, es decir, dentro de la planificación y del plan que tenemos para Estados Unidos, esta era una de las actividades, pues yo diría que nos puede dar mucha, mucha repercusión, que no es fruto de una actividad en concreto. Yo creo que es que Estados Unidos es un mercado, nuestro principal mercado, pero no es por casualidad, sino pues porque llevamos muchos años apostando por este mercado y trabajándolo, tanto desde las bodegas como desde el propio Consejo Regulador. As vendas da DO nos Estados Unidos supoñen o 27% das exportacións, o que se repercute nunha facturación de máis de 12 millóns de euros. O programa emitirase en abril para unha audiencia de máis de 400.000 persoas.